Sí. Vexo a xente aquí moi obrigada, eh? Non quites, que non che condicione, pero mira, chaquetas, moi ben. Bueno, moi bons días a todos e a todas e moitísimas grazas pola vosa presenza. Se a semana pasada arrancábamos o ano mobilizando case 4 millóns de euros en materia de turismo e servicios sociais, nesta mobilizamos máis de 6,2 millóns de euros. 6,2 millóns de euros que irán para mellorar as estradas provinciais, prestar novos servicios aos concellos, apoiar a entidades de iniciativa social e mellorar infraestructuras e equipamentos públicos. En concreto, destinaremos 4,5 millóns de euros para conservar o firme das estradas provinciais. 1,4 a prestar novos servicios aos concellos a través do CAN. 146.000 euros a impulsar o novo programa Provincia Activa. 116.000 para a reforma da Casa con Barro, no Concello de Poio, e 40.000 para a rehabilitación da casona da finca Areiro. E comezamos falando de benestar animal. En este eido quero informarmos que imos a remitir unha carta aos 46 concellos de menos de 20.000 habitantes adheridos ao programa ao CAN para darlles a coñecer a posta en marcha dun novo servicio. A esterilización de gatos procedentes de colonias felinas legalmente establecidas. A todo agora o que estábamos facendo con estes concellos pois era ofrecendo colaboración nas redaccións dos plans de xestión de colonias felinas, pero queremos dar un paso máis, queremos ir máis alá. A nova legislación sobre benestar animal impón aos concellos a xestión desas colonias, identificando, esterilizando, vacinando, desparasitando os gatos que as integran. E como sabedes, os recursos económicos e humanos dos concellos son os que son, sobre todo nos máis pequenos, o noso obxectivo é axudalos. En este caso, ademais, para que poidan dar cumprimento a un imperativo legal. Así que, a partir de agora, ademais de colaborar con estos 46 concellos na redacción dos plans de xestión de colonias, o que imos a facer tamén é colaborar con eles na súa esterilización. E como imos facer? Pois, en primeiro lugar, o concello que este interesado debe formularnos unha solicitude e unha memoria na que se especifique o número de colonias e animais. Logo, estes concellos deberán contactar co CAN indicando o número de gatos que desexan esterilizar cun máximo de recollidas de 10 ao día e cun prazo tope de 36 horas para a esterilización. E logo, xunto cos animais, entregaráselles aos concellos un certificado de esterilización cas indicacións a ter en conta. Este novo servicio que imos ofrecer a través do CAN enmárcase do novo contrato que axudicamos á empresa Traxa por un importe de 1,4 millóns de euros. Un contrato que contempla os xa habituais traballos que se veñen desenvolvendo no CAN como a asistencia veterinaria, a xestión de adopcións ou o tratamento sanitario, entre outros. E no capítulo de benestar social falamos do Provincia Activa, un novo programa impulsado desde o Servicio de Benestar Social ao que destinaremos neste 2004 146.000 euros. O que buscamos a través do Provincia Activa é favorecer o envellecemento activo das persoas maiores da provincia a través de obradoiros que teñen por finalidade favorecer a participación e cooperación social, promover espazos de encontro e intercambio de experiencias e fomentar a independencia dos nosos maiores. E imos ofrecer a través do Provincia Activa un total de 130 obradoiros, cada un deles estará dirixido a un máximo de 25 persoas e cada entidade pode formular unha solicitude dun obradoiro entre os que se ofertan. E os obradoiros que se ofertan comprenden 6 temáticas que paso a detallar a continuación. A primeira, sobre benestar natural, que contempla un curso sobre plantas medicinais, saúde en movimento,
con talleres en pilates, yoga e ximnasia de mantemento. Unha terceira temática é Emociónate, centrada na saúde mental. Aí habrá obradoiros de memoria, musicoterapia, risoterapia. Outra temática, a cuarta, Outra vida, con obradoiros de teatro e restauración de mobles. Con ritmo, a quinta das liñas, que oferta cursos de bailes de salón e pandeireta e canto pandeireta e canto popular. Redeiras, esta xa formación centrada en que os nosos maiores adquiran habilidades digitais e coñecementos avanzados en informática. E hoxe mesmo publicáronse as bases no Boletín Oficial da provincia, polo tanto, todas as entidades interesadas teñen ata o 29 de febreiro hasta o 28 de febreiro, perdón, para formular a solicitude correspondente. E de servizos públicos pasamos agora a equipamentos públicos. Así que teño a ben informarvos que esta semana aprobamos o expediente para contratar unha empresa para a realización das obras de conservación da Casa de Combarro no Concello de Poio. Imos investir 116.000 euros para acondicionar este espazo propiedade da Diputación e cederllo en condicións axeitadas ao Concello de Poio durante un período de 30 anos para que poida ali situar un centro de promoción turística e tamén para a posta en valor do seu patrimonio histórico-cultural. As obras van a ter unha duración de en torno a 4 meses e imos a tratar de conservar e manter a edificación para mellorar a súa salubridade, tamén a eficiencia enerxética, a habitabilidade con actuacións que se realizarán na fachada, na iluminación, no servicio de fontanería, entre outras actuacións. E seguimos. Acabamos tamén de aprobar o expediente para contratar a unha empresa para a realización das obras de rehabilitación e reforzo estrutural da casona da finca de Areeiro. Investiremos preto de 40.000 euros nesta actuación, que é unha manifestación clara do compromiso que temos ca finca e co traballo que ali se realiza. E a través destas obras imos a sustituir elementos estruturais da casona e enmendar os danos producidos por filtracións de auga nas fachadas este e sur do primeiro andar. Esta actuación, ademais, complementase con outra que imos acometer no laboratorio fitopatolóxico, nas que investiremos outros 90.000 euros. En resumo, vamos a investir nestes meses 130.000 euros para remodelar as instalacións da finca Areeiro, un centro pioneiro no que queremos que sexa, se cabe, aínda máis pioneiro. Para rematar, contollos que esta semana vimos sacar a licitación as obras de conservación de firme na rede provincial na que investiremos preto de 4,5 millóns de euros. O noso obxectivo principal é garantir a seguridade viaria no conxunto dos 1.650 kilómetros da rede viaria provincial, pero, dada a súa lonxitude, vamos a facelo pouco a pouco e con actuacións localizadas nos treitos de estrada que presentan un maior deterioro. Por lo tanto, estas obras van a consistir en manter as características superficiais e estruturais dos seus firmes, repoñendo aqueles que estén máis degradados e tamén repoñer a sinalización horizontal. Son moitas as estradas que imos a actuar e para forrarvos xa aquí que este falando durante 10 minutos na nota que vos remitiremos despois aos medios, pois faremos vos costar cada un dos viais nos que se vai actuar. Eu, pola miña parte, nada máis e quedo a disposición de algunha pregunta que queirades formular. Eso vai por lote, sí. 4, ou non sei incluso se serán 6. Son 6. Por zonas, pois hai un lote, imagínate, a zona norte que comprende vaise territorialmente, vanse quitando os lotes de norte a sur ou, de sur a norte. Lotes que andan ao mellor entre os 650.000 e 875.000 euros, en torno a outros
algúns lotes son de 725.000, en torno a esas contías son os lotes. Bueno, eu, por suposto, que todos os colectivos e demais están en todo o seu dereito de exercer calquera protesta que consideren oportuna e eu respeto. Pero cos bombeiros en todo momento tivemos contactos de xeito moi discreto e nesa liña estamos a traballar e tratar de avanzar para chegar nun acordo bo para ambas partes. Moi ben. Bueno, mozos, mozas, tengan un buen día. Seguimos.